hai aspectos que as estatísticas non reflicten con claridade. Se miramos os puntos, rebotes ou asistencias de Rudy Fernández e Sergi Jun non chaman a atención, pero o seu traballo, sobre todo en defensa, resultou decisivo pro triunfo branco. No primeiro cuarto, Kravitz impuxo a súa lei na zona e os galegos remataron 4 arriba. No segundo, Pablo la someteu a segunda unidade. A defensa de Jule Rudy e o acerto anotador de la Provítola, con 14 puntos, puxeron o Madrid 7 arriba no descanso, 37-44. No terceiro cuarto apareceu Dan, no Obradoiro, e Kaseredek, no Madrid. Os brancos marcharon a tos 13 de vantaxe, a máxima, pero os galegos seguiron o seu, traballando, demostrando calidade, e puxeronse por diante a pouco máis de 5 minutos pro final. Son mellores os finales, non? É ser quen de ter un pouco de picardía, o mellor, cando tes dúas faltas, pois gastar alguna, pero tamén é certo que hai accións de moito mérito. Porque o Madrid enganchou un 0-12 de parcial que rachou o choque, demostrou que ten máis profundidade na rotación e que é un equipo máis feito. O Obradoiro faltanlle partidos. Pouco a pouco irán entrando en lo que quiere el entrenador e lo irán entendiendo, pero yo creo que desde el principio están compitiendo muy bien. Es en Costas Basileiadis, vais en última hora por Dor Nombreiro. Foi un partido con máis nomes propios. Usman Garuba, 17 anos e 13 rebotes, 7 ofensivos e 6 defensivos. Primeiro menor de idade que chega a esas cifras. Adrián Ben, homenaxeado o comezo do partido polo seu sexto posto no Mundial. E a Cor Rosa, que o tinguiu case todo, en solidaridade co Día Mundial contra o Cancro de Mama. A mellor xogada da xornada na CB asinou un xogador do Obradoiro. Esta é a acción persoal de Mike Down. Media pista e aro para el. Imposible de neutralizar. Down anotou no encontro 15 puntos. Esta canastra ergueu a xente no SAR.